xa se supón un esforzo que non interese que non temos. Ana é daqui da Mariña, porque a Inés ya a adolescencia pasou na Burela, o pai é de Trabada e a nai é de Friol, naceu en Lugo no ano 1976. Entón estamos, digamos, con unha mariñá, porque, entre outras cousas, a hora de deseñar o programa de Letras no Campo, sempre buscamos dar un pouco de visibilidade a persoas vinculadas con a Mariña, persoas creadores e creadoras que teñen despois. Se pudeste notar no programa, diríades que hai diversidade de xéneros, entón temos relato curto, temos unha representación de poesía, unha para lectores infantís e outra para lector adulto, temos biografía, temos ensayo e despois temos tamén banda deseñada. O libro de Ana Moreira, de María Leva, do primeiro, mañá presentamos o segundo. Esta edición ten a peculiaridade, pero creo que é un camiño que se transita bastante agora mesmo, que é o da autoedición, un esforzo persoal, pero despois o acompañamento de persoas que ponen o seu diñeiro para que ese proxecto vai adiante, que consideramos suficientemente interesante para que saia a luz. Saiu no ano 2019, pero no 2020 xa a editorial Aira das Letras de Aliza colleu o relevo, editou outra vez e xa forma parte dunha serie que recorre o traballo de mulleres ilustradoras na banda deseñada, porque María Leva é un libro de banda deseñada en acuarela que ten a muller rural como protagonista, e a muller rural como protagonista. A muller rural que naceu e viviu toda a vida no rural, a muller rural que tivo que irse para a cidade, unha especie de emigración que afectou moitísima xente, mesmo interior dentro da propia Galiza. Logo, despois tamén estamos as que nacemos no rural, pero medramos o discurso de que hai que marchar, que da terra non se vive, E mesmo hai unha que é estranxeira, non sei se hai máis de unha, pero unha sí que é estranxeira, unha protagonista, Entón, diso vai o libro, do rural e dos mulleres. Eu creo, pensei no lelo, pensei no cando vi unha entrevista na que dicías que a partir desa crise sentimental persoal que é o de non poder ter menos, non se quere, todo isto da visibilización da enfermidade da endometriose que está tan oculta, que dixeches que unha das consecuencias foi o de querer, é dicir, a pena era tamén porque o discurso do rural non seguise, non tivese unha continuación, e que este libro forma parte dese intento de que si ese discurso que ven de xeracións atrás continúe. Eu creo que as persoas que somos do rural ou que vivimos no rural ou entendo que aquela xente que non é rural pero que medrou o rural, como pode ser o supoño de Oliver Laxe, que non veía nunha das entrevistas. Oliver criouse en París, pero a familia era de orixe rural, É dicir, toda esa xente que temos, para as que o rural é moi importante, temos esa sensación de pena pola destrucción. Unha destrucción que é moi evidente na arquitectura, despois tamén é evidente na natureza, os incendios, a eucaliptización atroz, ou, por exemplo, deixar os eiros a erro, Pero despois tamén penso que tamén temos moita pena porque se tronza o discurso. Tronzas unha maneira de contar as cousas, unha maneira de falar, tronzase a prosodia, o acento, todo ese mundo tan riquísimo tronzase, Eu non sei se as persoas que estivestes onte na
presentación do libro das lendas, houve un momento en que a Reigosa se puxo a contar unha lenda. Non era que se puxese, era o gallo de explicar outra cousa, non é que dixese, vou vos contar unha lenda. Non, ele empezou a dar datos e tal. E non sei se os demais, pero eu estaba, como cando era pequena, e iba ás lareiras dos veciños con o meu avó. É dicir, aquel señor estaba falando dun rollo tan increíble que non sabías como ir a acabar. Eu estaba como cando era nena. Entón, eu creo que iso que tamén se está perdendo. Bueno, está en fase de desaparición. Este libro non entendo que é, pois, unha chega máis para que ese discurso, en concreto o discurso da muller, porque ti dis que elas, ainda que parece que lerchean, que están falando de cousas máis importantes, é un discurso abusado, é un discurso infravalorado, a maneira femenina de ver o mundo non está reconhecida, e isto é un paso máis para que ese discurso saia a luz, se dignifique, se manteña, e o transmitamos ás seguintes xeracións e as futuras outro lado. Exactamente así. Despois de todo o que dixaste, xa non Non teño moito máis que meter. Pois sí, exactamente, así, en resume, eso é o libro. Eu non sei se a xente que estades, falo eu xa. Sí, vale. Non sei se os que estades o lestes ou non o lestes. Bueno, isto é unha obra completamente primeiriza, que nace moito máis da necesidade que eu tiña de expresar todo o que se acaba de decir que do oficio, lógicamente, non? Porque no meu caso non é un oficio. Como Antonio sabe, pois eu son de formación física. Vamos a ver, eu son miña nai dunha aldea de Friol, no valle daqui de unha liña de traballo, de Illa Formante, aunque me dei Burela, eu xenes de semana iba todos a unha ou a outra. Entonces, desde pequeno, como que estabas dicindo ahora, eu pude participar desas tertulias de lareira, de aira, no grau, sempre tuve moita curiosidade, máis casi por o contido das historias, pois algo que acabas de decir, nunca falo deso, que efectivamente da prosodia, da forma de falar de cada sitio, unha cosa que me fascina, porque pese a estaren tan próximos ou seren de Lugo os tres sitios son completamente distintos. A verdade é que estás en unha familia formal, escoitaba algo que era este casi Asturias, e esa Burela xa é completamente diferente, incluso diferente a forma de ser da xente, pero iso plasmase mayormente en como falas, como te expresas, non? E iso a mí sempre me pareceu fascinante. E logo está esta outra forma de ser da terra xa, que é moito máis recollida, que é máis contida, donde se nota un pouco, eles din, bueno, parece ser, hai algún historiadores ou historiadores? Non. Parece ser que realmente a poboación sueva que trouxe se entrou en determinados sitios e aí quedado. E eu digo que ali notase algo deso, hai unha especie de endogamia de cultura moi única, moi distinta. E a mí era algo que me chamaba moita atención. Entón, eu de pequena dibuixaba, encantaba de dibuixar, o sea, a miña formación é esa, que é un apudo que paso cando estou no sitio e me digo, toda a formación de tal, son as escuelas de dibuixo. Un profesor que se chamaba Joaquín Villalba e a súa muller dibuixábamos, pois nada, moito con él, moito carbón e tal, eu despois no bravo iba ás miñas aldeas e dibuixaba, pero non solamente dibuixaba, estaba sempre ao lado deles oído. Entón, de alguma maneira foron medrando xuntas a pasión de dibuixar e esa forma de falar única, especial, e de ser que había todo sempre. Tal vez dibuixei máis alá na terra xa, entre outras cousas porque via formar un primo da miña edade, o que facíamos era andar a casas, buscar outras paredes, se había tesouros e tal. Entón, eu medrei unindo esas dúas cousas. Chegado un momento da vida en pois medio pensaba en poder facer arte, formarme nesto, pero, bueno, os que son profesores que tristemente están moi denostados do que creese que para a arte solamente pode ir a xente que torce, o sea, que non é lista abondo ou inteligente abondo, que sei eu, non? É un estigma terrible que teñen as artes. Bueno, eu eso, no meu instituto vivino perfectamente, porque cando planteei, pois, un profe
digoume seriamente, non me recordo moi ben, dixome, vas ser Picasso, ti? Claro, así tan collido, dixen, non. Pois estudia física, só queres morrer de fame. A verdade é que lo existe, non? Porque a resposta, agora como adulta, sería vos ser Einstein, estuve moi longe, non? Estuve moi longe, é unha carreira dura, sábelo, unha carreira que exixe moitísimo traballo, que me quitou de seguir dibuixando, de tocar o piano, que eran cosas que me encantaban, porque, por lo menos a mí, consumíame das horas. Bueno, eso é que estudiei en Santiago, que claro, É moito risco. é moito risco, non? Entón, durante moitísimos anos, a verdade é que deixei de lado todo este mundo, non? E logo, pois pasaron tres cousas que son super os detonantes de que ao final exista a obra. Primeiro de nada, recuperei a banda deseñada. Eso é un universo maravilloso, maravilloso. Eu que gosto de bastante chivarme de banda deseñada. Eu, a primeira vez que como tribunal de oposicións, que tiven aquí presentes, a primeira vez que os meus compañeros, mentre a xente se estaba examinando, tiña debaixo un libriño de banda deseñada. E aquelo, non? Ese efecto de complicado, de leer ali porque lle veñeron. Podías ler o periódico mentre se examinamos, pero non podías ler banda deseñada, porque era infantil. Entón, claro, como adulta, xa dixen, ui, aquí hai outra vez un estigma contra algo, non? E este compañeiro meu, que igual das persoas que máis saben de banda deseñada en Galicia, pois xa me dixo, hai esa torpeza. Introduciume nese mundo. Claro, o mundo da banda deseñada é apaixonante. Hai ensayo en cómic, hai documental, hai ciencia ficción, por supuesto, hai histórico, hai poético, hai auténticas maravillas, maravillas. Esa forma de combinar os dos discursos, non? O grafismo e a historia, pois é fascinante. E, ademais, a evolución histórica da banda deseñada permitiu que hoxe non teñas que ser un auténtico virtuoso para poder facela. Claro, este 40 anos era inviable, porque a xente que dibuixaba era toda excelente, non? E a mellores había un relato. E moitas veces, o que se chega a combinar, buscar un guionista, buscar a alguén que dibuixase e misturar todo, que é o que se sigue facendo mayormente pois, nos Estados Unidos, non? Pero aquí en Europa viuse moito a man a que a xente que teña algo que contar conte, aunque dibuxe peor, pero a facer unha cousa unida. Bueno, ese mundo para mí, que xa espero que me acompañe toda a vida, marcoume completamente. É outra forma de entender a realidade. Entón, por unha parte, empecé a ver eso. Por outra, empecé a dibuixar de novo, a través do mundo do urban sketching. Non sei se tamén o controlades, pero é unha onda tamén está crecendo moitísimo, e que supón que cando viajes a calquera sitio, ou cando sales conmigo a feira do Rio de Badeu, séntaste e dibuxas. E dibuxas a realidade, o que ves. Entón, é unha forma maravillosa de empezar a dibuxar de novo, porque tes un modelo real de arte, non? Non tens que estar dando aquí a cabeza. Empecé a facer urban sketching, nas redes sociales eso ten un eco enorme, entón era moi fácil ver a outra xente que facía, ver comunidades, entrar en comunidade. E, bueno, empecé a coller de novo a mecánica de dibuxar. E, en terceiro lugar, pasou o que ti vis, non? O sea, eu vivín aí un momento máis ou menos de crise, porque cando se supoñía que xa tiña que dedicarme a ter fillos, a establecer a miña familia, pois eso fracasou, non? Fracasou despois de varios intentos, da enfermedade, a diagnose que é longuísima, no caso da endometriose, son 7 anos de media, no meu caso, foron 7 anos justos, os que tardaron en diagnosticarme, son 7 anos nos que estás dando tumbos de xinecólogo en xinecólogo, pensando se tes cancro, se o que tes algo raro non sabes, non? Entón, entrar nun mundo moi agotador, moi gris, sempre con posibilidade da enfermedade máis grave a longo plazo, donde todo se empezou a escurecer, eso na parte biolóxica, pero logo está na parte psicolóxica. De alguma maneira, eu que sempre fui unha tía super independiente, que viaxei moito, dei conta de que nese momento o que se esperaba de min, o que eu esperaba de min, non vou condenar a sociedade, era que tivese fillos. É que eu mesmo esperaba de min. Esperaba poderlos levar ás miñas dúas aldeas e poderles contar, mira aquí a abuela cocía o pan, a facía isto, non sei quantos, o que se le agora do masa madre era o que facía a abuela desta maneira. Esperaba poder levarlos aos meus fillos a estes sitios e que vivisen eso. E entón, de repente, pois, despois de 7 anos peleando contigo cos médicos, dixo, ai non, pois non vai ser así, non vai ser así, non vou ter ese fillos a
quen contarles isto, despois das moitas máis voltas, de todas formas que é egoísmo, non? Estamos casi pensando entre fillos para transmitir o que tú lle queres contar, non tanto por esa persona que medra. Bueno, todo isto foi unha revolución, a mí personalmente revolucionoume moitísimo. Intentei canalizarlo de forma máis creativa posible, porque, bueno, que sei, cada un ten o seu carácter. O meu non é de ala, vou fundir de ala, porque onde vamos, non me serviría de nada. Entón, bueno, decidiume que estaba en Nova Zelanda nese momento, con unha licencia de estudios, iban andar moito, e na miña vida andar é a clave de todas as cousas, e tempo para andar, e tempo para pensar, vai todo xunto, non concibo unha cousa sin a outra. Entón, puiden andar moito e andando, puiden ordenar todo isto, puiden darme conta de que o que estaba sentindo era fracaso personal por non poder continuar ese relato. Eu sentía fracaso. Sempre me deu moitísima pena que as aldeas esmorecesen, e sentía o fracaso de que fosen esmorecer máis porque eu non iba a levar ali unha criatura. E entón aí foi onde xunté as tres cousas. E digo, bueno, pois por que non o conto? Por que non o conto? Aunque non me importa ninguén nada máis que me importa a mí, para mí vai ser terapéutico. Eu vou contar estas cousas, non, que teño na cabeza, vou facer dibuixar, non? Facer dibuixar é unha maneira de expresarse diferente da literatura secas, é unha forma moi bonita, moi completa, moi emocional, tal vez máis emocional que o propio, que solamente a literatura, non? Para mí é unha arte suprema, unha arte deseñada por encima da literatura, e leo moito, sigo pensando que as obras de Manu Larsenet, por exemplo, pois están por encima de grandes novelas da actualidade. Entón, nada, decidíme a facelo. Non sabía que iba a ser así. O sea, isto é durísimo. Dibuixar, sabe que dibuixar é unha deseñada? É que é duro, non é? Dibuixaba, paraxe, claro. Parei. Porque que é un escopador, é unha cousa... Non, bueno, eu nunca fixe en acuarela porque a acuarela sei que é agotadora. Pero, por exemplo, con dibuixo digital avanzas a unha velocidade... Sí. Eu son da generación seguinte en que queremos todo para xa. Eu despois formeime, tamén pego cousas en digital, si vas máis rápido, pero en acuarela non é o que me agota. O que me agota a mí personalmente é, en cada viñeta plantearme, máis ben, en cada página plantearme, cantas viñetas meto, desde onde estou contando, cal é o punto de vista de cada unha delas, como compoño esa foto. A narrativa. Que entendo que vamos a partir da cine, non? O sea, unha persona cando se pon a facer cine a partir dun guión que ten que imaginar toda a situación, non é? Non vou a cámara e pasa a acción aí diante, sino que teño que poñer o foco en alguén, de golpe, pois creo que isto merece todo o primeiro plano, pero quero o plano xeral onde estea pasando a acción e agora quero que haxa unha pausa, como conta pausa, pois a pausa conto como achar o que está quieto, non sei, concebir iso a mí o que me ocupa personalmente, toda esa narrativa visual, pero claro, é apasionante, mola, pero claro, eu me diga todo eso, sin ter formación de dibuixo, tampouco digital, os dibuixos quedaron como quedaron, logo o que me formei en digital foi para retocar os propios dibuixos, porque, en fin, as maus e todo iso, que salía todo distorsionado, siguen estando mal, pois van, pois levo retoque, despois de estar en mal. Claro, para mí foi un proceso de aprendizaxe enorme, moi longo, a escritura das propias historias, nas que hai parte real, pero parte completamente inventada, vamos, ficticia, pero quería acompañarlas para que tivese unha unión entre elas, non? E despois o bocetado todo, o pasar de dibuixo, costoume moito. Tuve que facelo 3 veces, ao máis. Porque foi unha vez un tipo que dibuixaba tal e dixome un tipo de escola americana que me dixo non, tens que facer todo un boceto con liña azul e logo faz sobre ese definitivo, escaneas e eliminas o azul. Bueno, pois como son tonta, porque non hai outra explicación, non podo dar excusas, pero son tonta. En vez de fazer a prueba con 3 ou 4 páginas dibuixei todo. E despois non me pude eliminar a capa azul. Non sabemos por qué, ninguén sabe por qué, porque escolleron esas páginas e non as demos eliminado. Así que tive nas problemas de calcar todas. E logo, unha vez que as calquei todas, tuve outro fallo de outra índole, entón as volver a facer por terceira vez. Entón, aquilo xa era conocimiento, isto como un máster do desastre.
E permitiume tamén valorar moito máis todo ese proceso. De tal maneira que, bueno, cando rematei, iba a ser para mí, pero, pois, bueno, tanto me mozo como unha gema do patito editorial, da editora e tal, pois dixeron que non, pois forma parte do proceso que te atrevas a escribir. Eu xa te digo, leo banda deseñada, así como banda deseñada completa de verdade, xa sei que isto é unha cousa moi pequeniza e tal. E eles convenceron de que non fose así. Primeiro porque pode representar que interese tal cual está, segundo porque forma parte deste proceso cultural de interacción, no que temos que contar, e ser oídos, e logo preguntar, e escoitar, non sei. Entón, pois atrevíme e fixen este tema do crowdfunding, que tamén foi genial, na verdad. Cando plantei estaba outra vez de licencia, estaba en Canadá nese momento, foi genial, porque eu estaba en Canadá e claro, tiña moito de non conseguida. Eu necesitaba uns cartos para sacar a edición impresa e tamén porque Fausto do Patito Editorial xudoume a maquetar finalmente para que, bueno, pues agardar o espacio das calles que tiña que ter, as marxes, e xudoume a maquetar porque non tiña ni idea, quería pagarlle. Entón, empecé, bueno, fixe unha estimación dos gastos que iba a ter, lancei a proposta, lancei con moita vergonza, con muchísimo pudor. Eu creo que o peor non me imagino que ser autor, porque o pudor que das poñerse ao público nese momento, decir, que me van a decir que eso, onde vas, bueno, para mí foi duro, pero como estaba en Canadá, me veio duro. E a verdade que foi moi rápido, conseguir os cartos ben, fizemos facer, imprimímolo, fixemos unha presentación, foi moi chula, interacción coa xente, logo fixemos unha presentación na miña aldea, e ese foi o peor momento de todo o proceso. Porque, claro, a ver, aunque eu quixese sencillar as historias, non podería, porque teño a mesma memoria que o peixe este das películas, pero ahora non teño memoria ninguna. Así que aunque quixese sencillar non podía, pero tampouco podía sencillar de todo. Porque, claro, hai historias que tamén eran heavies, non? E non mesturei todo. Claro, pero cheguei a miña aldea, xa te colleu, e empezou a decir, este é o Pepe de Castelo, e este é o Carlos da Torre, claro, que Carlos da Torre, que son baratada que non sei que. E logo un día, tamén non a miña mãe aquí, porque a miña mãe non leu hasta que acabei, e a miña mãe chamou un día os días chorando. É que hai unha historia na que se reconoce fulano, que foi á cárcel, pero Dios mío, pero tal. Bueno, eu choraba tamén, pero é que só é certo o feito de que foi á cárcel, todo o resto non é verdade, porque está mesturado que a historia de outro e de tal. Pero niña, pero foi consciente tamén do dano que podes facer ao meterte no documental, na parte documental, porque a ver, o 90% real aunque estea recombinado na súa. Bueno, tuve que chamar a xente de ali, da aldea, dicirles que non é verdade, que non quería decir que o que estaba relacionando esta historia con outra do século anterior, de feito, o sea, hasta tal punto non era verídico exactamente o que ocurrira. A xente de ali reaccionou moi ben, creo que o que máis medo tuvo foi miña nai, con muitísimo medo, pero despois que viu que sobrevivimos, hasta pude trabalhar e sentirse contenta, non? Miña nai é a ilustración realmente, antes se dicho moi ben a ti, é a posta liña esta daqui. Miña nai é unha persona que ten unha memoria prodixiosa, e así que me contaba todo unha e outra vez, eu distorsionei todo, en fin. Bueno, pois ao final sí, como ti dis, o fin da historia foi que esta xente de Aira das Letras, que además parece moi bonito porque todas as historias foron contadas en airas, e ali chaman airas tal cual, e se tomas en aira, eu recordo iso. Hai xente que me di, pois sí, que ti recordes eso, tal, que non 44 anos. Recordo perfectamente aos vellos aqueles falando de historias incluso de cando un fora a guerra e aproveitaron o que levou para roubar con outro a outra, que pegaba aquí, partían o cu, todavía pillaban fuches, era moi bonito vivir o que lo vivino tal cual, esas airas. Entón, cando este editorial me dixo que quería editar, que quería sacarlo, pois, para mí, echouse o ciclo, non? Sigo tendo pudor, porque sou consciente de todas as limitacións que pode ter, pero tamén creo que cumprí o objetivo de sacar adiante algo que eu necesitaba facer para continuar ou aportar o meu grandaría a esa transmisión, non? E así cheguei hasta aquí. Espero que traía así pensado con Carlos e agora tiña pensado que me comentaran dúas cousas e fixese